A situación de prórroga dos orzamentos fixo necesario habilitar novo crédito para gastos que non estaban contemplados no presuposto do pasado ano. Por esta razón, o equipo de goberno levou a pleno a proposta de destinar 659.000 euros con cargo ao remanente de tesourería a diversas intervencións encamiñadas a garantir o correcto desenvolvemento dos servizos municipais. Son actuacións que, os diferentes departamentos e compañeiros do goberno nos transmiten a Consellería de Facenda que son precisos realizar, que se van a realizar antes do 31 de decembro. Se decide incorporar estas actuacións a través dun crédito extraordinario que se vai a ser financiado polo remanente líquido de tesorería, que, como ben saben vostedes, é de cerca, ou polo menos o que arroxou no 2022, é de cerca de 2.324.967,32 euros, do cal xa hai unha parte utilizado, pero que ahora mismo quedan 2.199.830,46. Destinaránse, entre outros, a arranxos nos centros de ensino, seguridade viaria, acondicionamento de instalacións deportivas, culturais e turísticas, asfaltado de vías públicas, limpeza ou reforzo de medios na policía local. Ademais de dar luz verde a este crédito extraordinario e a proposta de destinar a gasto corrente o pos adicional, no Pleno aprobouse unha proposta da Alcaldía sobre respeto institucional. Cos votos a favor do Goberno e a oposición do PP, que mesmo chegou a pedir a retirada do punto, saiu adiante esta iniciativa. A que estes días pasados hubo dúas visitas en concreto de dúas concelleiras diferentes do Goberno da Xunta e, non se puxeron en contacto co Concello nin co alcalde, non? Entonces, consideramos que é unha falta de respeto. O voceiro popular defendeu a actuación da Xunta alegando que ou ben se tratou de convites privados ou a visita se realizou a instalacións executadas e xestionadas pola Administración Autonómica. El consejero de Mar viene a una invitación privada a una empresa privada. Creo que no es la Administración de la Xunta la que tiene que comunicar a los demás quién tiene que acudir o no tiene que acudir. Es una invitación privada a una empresa privada, pues oiga, las cosas, no sé. Y en cuanto a la Consellería de Política Social, pues oiga, supongo que todos ustedes han tenido imprevistos y sobre todo que le han hecho cambiar las agendas con frecuencia. Y oiga, por lo que a mí me han transmitido, no tenían pensado venir aquí a la Puebla, falló otra historia que tenían pensado colocar, vino a una institución gestionada y propiedad de la Xunta de Galicia a hacer una comunicación de una ampliación de las obras. Saiu adiante tamén por unanimidade unha moción do BNG sobre a necesidade de mellorar o porto pobrense para atraer maior tráfico de mercadorías.